Este é o momento no que a atleta Lidia Parada e o alcalde Xosé Lois Piñeiro procedían á sinatura do contrato de patrocinio que vincula a xoven deportista ao concello. Lidia será a imaxe do municipio, levando o nome da localidade por todo o mundo. O novo contrato permitiralle poder sufragar os gastos das viaxes aos diferentes campeonatos nos que participe. Por un lado está a difusión da imaxe do noso concello, todo eso transmitindo os valores positivos inherentes á actividade da atleta de Lidia Parada, non? O que por extensión se transmitirá unha imaxe inmellorable, moi positiva, do Concello da Pobra do Caramiñal. Outro obxectivo deste contrato de patrocinio publicitario é apoiar económicamente a atleta para que leve a cabo os seus proxectos. Un aspecto tamén destacado polo rexedor na súa intervención, quen ademais fixo alusión a que se trata dun recoñecemento ben merecido, que a Garda teña como meta a súa participación nos Xogos Olímpicos de París en 2024. Ogallá se consiga, pero eu tampouco quero que sintas esa presión excesivamente. Este contrato o recibes polo a trayectoria interior, polo que podas lograr, que seguro que vas a estar aí arriba, si estás o suficientemente alta como para chegar a esos Xogos Olímpicos e se cumpre ese soño, o galla que tens que cumprir esa cláusula que pon o contrato onde nos tens que mandar unha grabación de vídeo desde o estadio, que sería magnífica e nos emocionaría a todas as nosas casas véndote participar nesos xogos. A deportista agradeceu o apoio do Concello nestes anos, e tamén este novo contrato de patrocinio que vende a asinar por un importe duns 4.000 euros, que lle permitirán poder centrarse na súa carreira deportiva. As grazas ao Concello por apoiarme desta maneira, a pesar de todo o malo que puden pasar, eles confían en mí, pensan que podo conseguir ese gran resultado, que ir aos Xogos Olímpicos, todo representando o meu pobo, que estou moi orgullosa de poderlo facer, xa que sempre entrenín aquí na miña casa, como meu entrenador de toda a vida, co meu clube daqui da Pobra. Entonces, pois, poder representar o Concello da Pobra e chegar á Olimpiada de París 2024 co seu apoio e dando imaxe, faime moi feliz. Entre os logros máis destacados da atleta na súa carreira deportiva destacan os 10 títulos de campeonatos de España, 4 récords galegos e outros tantos a nivel nacional, así como tamén numerosas participacións en campeonatos a nivel nacional e internacional.